boa tarde a todas e a todos. Como quedasteis todos en silencio, supoñemos que temos que empezar coa nosa xornada. Eu, principalmente, quero empezar agradecendo, como sempre, a vosa presenza a este faladoiro. Xa empezamos a coller un certo percorrido e veteranía. Hoxe acompañanos mulleres moi influentes representando o Foro Feminista Maruxa Mallo e tamén, como non, a nosa gran protagonista de hoxe, que é a que vimos ver todas e todos, Ana Iglesias. Muchísimas gracias por estar aquí. Dende o Concello e a Diputación consideramos, trasladábamos ahora mentras falábamos entre nós, que é importante ver como cada vez somos máis homes e mulleres que nos interesamos por temas do feminismo e que a nosa finalidade non é outra que crear estes espazos de reflexión feminista e que nos aporte esas ideas necesarias para poder espallalo na sociedade e acabar con este sistema patriarcal, con machismo e con todas esas trabas que nos impón a sociedade aínda a día de hoxe. Decíamos, e ademais tamén concordamos, varias das que falamos anteriormente, que en vísperas do 8 de marzo tendemos, a tendencia é na vida pública, incluso na privada, a facer máis cousas relacionadas con mulleres. Nos, decía ao principio, levamos un recorrido e creo que o 8 de marzo debe ser todos os días do ano e, desde logo, o 8 de marzo utilizalo para visibilizar todo o traballo e o bo traballo que se está facendo dende o feminismo radical, como chamamos en algunha ocasión, moitos colectivos, moitas persoas individualmente, moitas institucións que de verdad que traballamos a cotío para acabar con estes sistemas que nos poñen trabas ás mulleres, ás nenas, e non nos permiten ocupar os espazos que nos son propios e tampouco nos permiten desenvolvernos como nos correspondería. Decía que hoxe é unha cita imprescindible, unha máis das citas imprescindibles destes faladoiros feministas, non solamente pola ponente, por Ana Iglesias, sino porque polo tema que supoño que vamos a tratar. Darlle as grazas por estar hoxe en persoa aquí, pero tamén por todo o traballo que leva desenvolvido e que en calquer momento todos e todas podemos consultar na súa obra, nas súas colaboracións, nas súas conferencias e nas súas charlas que seguramente que moitas e moi boas levas dado. Sempre a prol da igualdade e en términos feministas. Agradecer, como decía, a todos e todas que vos interesedes, pero aínda máis agradecemento se espallades os coñecementos que hoxe vamos sacar de aquí. Eu entendo que temos hoxe que crear este espazo de reflexión, que temos que crear ese laboratorio que en algún dos teus textos mencionas, laboratorio feminista, donde a cidadanía entenda e reflexione como debemos abordar esas trabas que nos pon o patriarcado e esos estereotipos que aínda a día de hoxe nos impiden ás mulleres desenvolvernos como tal. Polo tanto, moitas grazas. Espero que esta xornada seña do agrado e que, sobre todo, que seña fructífera e que a podamos utilizar na nosa vida cotiá para conseguir de verdade unha sociedade igualitaria e onde as mulleres, que agora que estamos preto do 8 de marzo, nos visibilicemos e señamos quen de ocupar aqueles espacios que nos pertenecen. Moitas grazas, espero que disfrutedes deste día. Moitas grazas a todos e a todas. Bueno, buenas tardes también. Me toca hacer la presentación. No falo galego, aunque me gustaría, pero aún me mezclo palabra y me siento más segura en castellano. Haciendo un recorrido por el currículum de Ana, que es impresionante, realmente hacía recordar mis tiempos de antes de maestra de infantil y puse todo en la sala lleno de papelitos según iba sacando del ordenador.
Y entonces dije, bueno, vamos a ver cómo ordeno todos los datos de este camino tan largo que nos ofrece Ana. Siempre hago así una conexión con el espacio donde estamos, dado que es un espacio, como su nombre indica, bello, y hay una exposición de Ignacio Abrao, El camino de la madera, pues dije, está muy bien hacer un camino para ir recogiendo como lo más importante de Ana. Entonces, voy a hacer la presentación que he recogido de Internet, del Wikipedia y decana de Facultad de Ciencias de Educación de la Universidad de Coruña. Inicia su andadura profesional como educadora, trabajando durante 16 años, del 1985 al 2001, en 2 centros destinados a menores en conflicto social y dependientes de la Xunta de Galicia. Ese camino, buscando datos en otro lugar, me gustó porque ahí se detiene un poco más y explica en los 2 centros de menores que estuvo. Hace un trabajo largo, con publicaciones incluidas. Luego se traslada a Coruña y de Coruña da un salto muy importante, que casi siempre muchas mujeres se lo han impedido, ¿no? Y a mí eso me ha parecido importante en la trayectoria de Ana. Como educadora tiene un trabajo muy de calle, muy humano, muy de trabajar sobre el tema más difícil que es de reconstruir ese ser humano, y de ahí hay unas publicaciones que están relacionadas, ¿no? Yo creo que después, en las preguntas, que a mí me surgieron también, poderle preguntar, ¿no?, qué es lo que ella, en su bagaje de esa trayectoria, recoge y le sirve para dar el paso a la universidad. En el trabajo de publicaciones que tiene es muy extenso y yo fui recogiendo, pero para dejar todo el tiempo para ella voy a leer algunas. Tiene una entrevista a Marina Subirat que merece la pena leerla. Bueno, tiene publicaciones: Educar a la ciudadanía, Prostituirse no es una elección, Coeducación en un aula universitaria, Coeducación, Feminismo en acción, o Sistema Integral de Protección a la Infancia y a la Adolescencia, Infancias, Ciudadanía e Educación Social, o Mito do éxito escolar de las rapazas, tema solamente con los titulares, ofreces un potencial, porque son hechos que están muy actualizados hoy día. Una educación social en la escuela, que cada vez hay menos, una educación de injusticia con los menores, y así tiene una trayectoria bastante larga e interesante de todo lo que va publicando. Yo me fui haciendo así algunas notitas de las cosas que leía, que luego las comentaremos en el turno de palabra, pero me detuve más en las publicaciones más extensas que recogí. Una es Coeducación, Feminismo en acción, con su compañera Ana Sánchez Bello, que tienes mucho publicado en común, que está muy bien, porque es compartir. Gracias. Compartir algo que reivindicamos mucho desde hace tiempo, que es 2 tutoras en un aula. Siempre debería de haber. Pues esto lo tiene ella muy bien trabajado con su compañera Ana. Después fui recogiendo el de Feminismo y Educación, recorrido de un camino común. También muy interesante, en este artículo tiene por objetivo realizar el recorrido de educación y feminismo en el camino hacia la igualdad y emancipación de las mujeres en el mundo contemporáneo.
siempre encontramos esos dos caminos, ¿no? Que siguen estando separados y cada vez deberían unirse más. Bueno, y así paso porque hay una parte de presentación que ella hace en un YouTube en las jornadas de las sextas jornadas de Valencia. Sí. Muy bonita la presentación que haces de ti misma. Así que animo a que cada uno se haga también su presentación de vez en cuando, porque me ayudó mucho, sí. Bueno, pues en esas publicaciones tiene la editorial Catarata bastantes libros que invitan a tenerlo y a ser leídos. Y, bueno, leyendo así, pues me encontré con la entrevista que haces a Adela Cortina, ¿no? También muy interesante. No, a Victoria Camps. A Victoria Camps, perdón, eso es, Victoria Camps. Y me resultó curioso lo de la relación con el cuento de Pepito Grillo. Sí, eu conto que é unha anécdota, verdad? Sí. É unha anécdota que recolle Amelia Valcárcel nunha publicación que Sí. di que o feminismo é o Pepito Grillo, Eso es. non como xa ben sabedes, da ilustración. Pues escuché el cuento, porque hacía muchos años que no la había vuelto a oír, y entonces también invito a las familias que tienen niños pequeños a escuchar el cuento de Pepito Grillo. Y voy a pasar al momento en que Ana Iglesias recibe como un homenaje, ¿no? En el Colegio CES, que es un centro de educadores. Sí, é importantísimo para min xusto ese detalle. Sí, sí. E o Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia me nomea madriña de honra e precisamente hoxe o compañeiro Alberto Fernández Samamez, educador no Centro de Santo Anxo de Rábade e tamén educador no xulgado agora aquí en Lugo, porque traballei no Santo Anxo 8 anos, xusto hoxe pois, tamén lle deron un homenaxe e o nomearon socio de honra do Colexio de Educadores e Educadoras Sociais de Galicia, motivo polo que eu, claro, decía que, bueno, que non sabería ben, non, a que hora, que me era a mellor moi xusto, pero, bueno, puiden estar con Alberto, que tamén en este acto tan importante, e tamén estar en este que tamén é moi importante. Pues quería un pouco terminar con esta presentación que hace. Para quien todavía no la conozca, Ana Iglesias Galdo es maestra en la Facultad de Ciencias de Educación de la Universidad de Coruña. Desde hace 15 años, después de trabajar como educadora 16 años en el ámbito de infancia y juventud, en situación de vulnerabilidad. En la actualidad es decana de la facultad en la que trabaja. De su currículum oculto también podemos decir que es feminista, investigadora, justa, comprometida, crítica y, por supuesto, una de nosotras, una fiadeira. Dicen de ella que simboliza el compromiso con la justicia social desde la educación. Hermoso sargot que le dedicaba su compañera de profesión, María Dolores Candedo Gunturiz. Además, cada vez que escuchamos a Ana, nunca nos deja indiferentes y en esta ocasión no iba a ser menos. En el acto de nombramiento hizo un recorrido por todas sus vivencias profesionales, desde los inicios haciendo una parada para confesarnos qué significa para ella el CES. Según sus propias palabras, el Colegio de Educadoras y Educadores Sociales es el Pepito Grillo de la cuestión social, igual que el feminismo, según las palabras de Amelia Valcárcel, es el Pepito Grillo de la democracia. Por todo lo que hizo y sigue haciendo por nuestra profesión, la educación social, y por hacerlo siempre desde el feminismo, Ana es la mentora de nuestro grupo Fiadeiras. Muchas gracias por todo, Ana. Quería terminar así porque el protagonismo lo tienes tú. Así que muchas gracias, Ana. Dejamos
Te vamos a dejar Non para tedes que... por qué, eu de verdade que me encanta estar acompañada. Pues, Bueno, boa tarde. Como comprenderedes, non é que me presentaran moitas veces, pero que a verdade así non me presentaran nunca. No? Me parece un traballo, claro, é un collage maravilloso, no? Que bonito, de verdad. Non tanto polo contido de si son ou non son, no? Sino polo traballo en sí. No? Que traballo máis humano, no? O sea, que de verdad que moitísimas gracias. un placer aprender. Gracias. Bueno, pois agradecer, como non pode ser outra maneira, a este foro tan maravilloso, non, de Maruxa Mallo, en verdad, este foro feminista Maruxa Mallo, por terme convidado a estar hoxe aquí e tamén ao Concello de Lugo e a Diputación e o Concello na súa área, non, de Muller, Xuventude, creo que era, recordade, a área de Muller, Igualdade e Xuventude. Tamén a nomenclaturas, porque estiven constantemente con María, non, e con Enrique, e para que estas cousas funcionen sempre ten que haber, como sabemos, pois persoas que están pendientes de que todo saia ben. Así que veño a Lugo encantada, como comprenderedes, e máis a espacios feministas como este. Cando se me propuxo desde o foro feminista Maruxa Mallo, cando me propuxeron estar hoxe aquí, tiñan clarísimo o que buscaban, non, o que querían, cousa que realmente é moi grato, non? Porque a veces unha ten que explicar de que traballa, non? Pero non, realmente as persoas, as mulleres que me estaban invitando sabían perfectamente, vamos, con unha precisión meridiana, que querían hoxe, sobre que querían pensar esta tarde, non? Mesmo o tiñan tan claro, que cando eu mandei o título, no? Sociedades coeducadoras, non era exactamente así. No? E enseguida vin que o seu título melloraba moitísimo o meu, así que evidentemente o collín prestado. No? Entón, hoxe se nos propón pensar sobre sociedades coeducadoras, propostas feministas para a educación. O primeiro que me plantexei pensando no acto de hoxe, como fago casi sempre, é pensar en interrogantes. Non? Más que en certezas, a mí me gustan moitísimo máis os interrogantes. Non? E este era o primeiro que se me ocurreu. ¿Sí? Quen ensina á cidadanía aqueles saberes que, producidos pola teoría feminista, garanten a práctica da igualdade e poder así, entonces, vivir en sociedades coeducadoras? Quen ensina realmente isto? Que modos de educación son os que van realmente a poñer no núcleo dos seus proxectos a coeducación? Cales son os modos de educación que están asentados na teoría feminista? Porque, senón, a igualdade será para o 8 de marzo, pero sabemos que realmente non se vai a trastocar absolutamente nada. Así que, baixo esta pregunta, baixo este interrogante, nos propoñemos hoxe evidenciar algúns dos elementos sociais que todavía hoxe siguen contribuindo á xenerización da cultura considerada común. Problematizaremos o grao de coerción ou consentimento que hai na vida, que hai nas relacións sociais, nas relacións persoais en función da variable xénero. E reflexionaremos sobre como seguir avanzando con firmeza cara a sociedades máis xustas e inclusivas. Entendín, pois, desde o foro feminista Maruxa Mallo que hoxe, de alguna maneira, buscaban que este faladoiro se convertira nun espacio fantástico para facer coeducación. Así o entendín do seu encargo, non? Por tanto, hoxe nos propoñemos isto, dar que pensar de outros modos, explorar novos sentidos. Claro, a veces se pensa que este tipo de foros, donde en principio unha fala, non, isto é maravilloso, non? Porque unha fala desde onde sabe, pero obviamente as persoas que escoitan tamén escoitan desde onde saben. Logo, nunca sabemos en que momento estamos comunicándonos. E eu sempre miro para as caras para ver se podo
reaxustar, non? E que haya unha comunicación real así a nivel de grupo, que somos hoxe unha colectividade así, bueno, pois moi grande, non? Así que para empezar, me plantexaba a modo de introdución partir, dado que o grupo este eu non o coñecía todavía, partir dun grupo que sí que coñezo. E, por tanto, parto das voces informais do alumnado de primeiro curso do grau de Educación Social. Cando estando en primeiro todavía, e os primeiros días de clase, é fantástico, porque todavía non lles pido que argumenten, lles digo, opinade. Lles digo, non vos preocupedes que despois nunca máis vos vou a pedir a vosa opinión, sino que me argumentedes. Pero para os primeiros días vamos opinar. Porque, claro, cando opinamos realmente, decimos o que se nos ven, a primeira cousa casi que se nos ven á cabeza. Co cual aí temos claves importantísimas para saber que aprendemos realmente sobre estes temas. É dicir, son espacios onde decimos a verdade. Isto que é casi revolucionario. Donde realmente as rapazas e rapaces din a verdade, din realmente o que pensan. A miña intención é partir deso que pensan para logo ir entrelazando os diferentes textos e poder construir, que podan realmente construir aprendizaxe significativa. Antes se me foi un pouco, o que vos quería contar ao principio. A veces se pensa que vir a estes espacios como son de formación, bueno, un ven a aprender desde o que sabe e nada máis. Pero as persoas que estamos aquí sabemos que cada vez que vemos nun título feminismo e educación, sabemos a priori que non vai a ser un espacio cómodo. Sabemos a priori que non é un espacio para relaxarse. Non vimos a divertirnos. O cual non quere dicir que non pasemos un bo rato, pero non vimos a divertirnos. Sabemos que cando poñemos feminismo e educación nos vai a tocar algo do personal que nos vai a incomodar. A isto vimos. E aínda así queremos vir, porque queremos saber máis. Queremos todavía estar máis incómodas e incómodos se fai falla. Logo, isto é o primeiro tamén que querría agradecer, non? A pesar de que se sabe que é algo incómodo, que toca os nosos modos de vida, que de alguna maneira cuestiona a miña maneira de ser, é dicir, que traspasa o ámbito da formación e aínda así vimos. Claro, como dice Elia Amorós, é que as mulleres especificamente, tamén os homes, pero se me permiten, as mulleres máis, a teoría é realmente o que nos empodera. Saber con claridade o poder que nos oprime nos empodera que non vexas. Por eso, ao mesmo tempo, xenera adición, ao mesmo tempo, queremos poñernos nunha situación incómoda. Por tanto, imos a darlle voz ao alumnado para ver que pensa, pero para darlles voz partimos dun enunciado, doutra gran pregunta. Debemos de preguntarnos, cando pensamos en que modos de educación, a pregunta se torna evidente. Debemos de preguntarnos como debe ser hoxe a cidadanía, a boa cidadanía. Que debe saber? Que debe de saber unha muller e un home do século XXI aquí, no noso contexto, para ter unha sociedade xusta, para ter unha sociedade inclusiva, para ser feliz, para xenerar benestar. Cales son os contidos básicos da cidadanía de hoxe? Nun libro maravilloso de Narciso de Gabriel, Ler, Escribir e Contar, verdad? Pois hai décadas estaba claro que o currículum obligatorio básico era este, non? Cal é hoxe o básico? Entendemos que a igualdade, a práctica da igualdade, é un contido básico, imprescindible, obligatorio, para realmente poder constituirnos como unha cidadanía crítica, que é a única cidadanía posible. É dicir, que nos alonxamos dos modos de educación que me decía Dina ao principio. A solución está na educación, con certa indignación, non? Pero na educación, pero en que educación está? Claro, depende do modo de educación que defendamos. O que para nós é unha educación de calidade, desde logo non ten nada que ver coa LOMCE. Entón, vai a depender do contido dese modo de educación. Ben, vayamos, pois, a modo de exemplo, coas opinións informais.
Imos alá. Cando escoito o alumnado, estamos en primeiro, en primeiro de carreira todavía. Vexo que chego a estas conclusións. Hai unha crenza generalizada de que os sexismos actuais son residuais e incluso que se eliminarán a medida en que a sociedade vai avanzando. No, bueno, isto, no, vamos avanzando. Se me preguntaba esta mañá, verdad, na radio, bueno, pero vamos avanzando. Bueno, mira, non vou a ser eu a que negue os avances. A mí o que me encanta é estar nunha sociedade onde hai un contexto propicio, de feito este é un deles, non? Porque en outros non o habería, para poder seguir realmente marcando a xenda, non? Para poder realmente facer a xenda. Sí? Para eso sí. Pero, desde logo, non se avanza per se, non? A historia nos demostra non só que non se avanza, sino que se retrocede. Por tanto, se avanzará ou non, dependendo das políticas que se diseñen. E as políticas dependerán da cidadanía, do que a cidadanía decida darlle importancia ou non. Logo, por sí solo, o tempo non é garantía máis que de experiencia, se me permiten, pero de nada máis. Percepción das relacións persoais, a veces, casi como se fosen neutras, non? Como se o xénero ou a clase social neste mundo no que estamos non condicionara a nosa relación coas persoas. Claro, hai tan pouco de personal, verdad? E te din, a veces, escoitas incluso en contextos educativos, non? Ana, eu non falo con xéneros, eu falo con mulleres e con homes ou con outro tipo de identidade. Non, iso xo sei, pero que seña personal, bueno, xa decía Kate Millett, o personal é político. Sí? Indignación ante os sexismos que son claros, salvo 4 ou 5 que non vamos a nomear, que ainda siguen a veces con problemas de visión, non? E con ceguera de xénero. Pero hai unha gran parte da cidadanía, por non decir casi toda, que entende e sabe perfectamente o que significa a violencia de xénero. Saben perfectamente. Pero hai certo grao de complicidade ante aqueles sexismos que son máis sutiles. É dicir, que sobre estes sexismos do día a día, a crítica a veces é moi feble. Sí? Son estes que, como están claramente incrustados na nosa cultura, porque nos é moito máis doado ver os sexismos en outras culturas. A xente nova neste sentido, non? E é moi doado velo en outras culturas. Non lle é tan doado velo en algún tipo de videoclip, por exemplo, ou con anuncios. Que baixo formatos moi innovadores e moi modernos persisten claramente contidos moi retradicionalizados. E isto a veces non é tan sencillo de ver. Podemos ver os que xa pasaron, os que temos superados. A cuestión está en si vemos os que teñen fecha de actual, os que son de agora mesmo. E para eses, a veces, a crítica é feble. A eses vamos a dedicar despois un pouquiño, porque, de alguna maneira, entendo que todas as persoas que estamos aquí, en algún sentido, a veces, seguimos reproducindo a pesar de non ser conscientes. Por tanto, para ganar consciencia, lle vamos a dar despois un repaso. Hai un descoñecemento tremendo das contribucións do feminismo social e académico. Claro, se hai descoñecemento do feminismo, a min que me digan como se vai a practicar a igualdade, porque se hai algo así rápido, eu me apunto. Non? Hai un descoñecemento mesmo que non entrarei, porque xa sei fixo que non me vai a dar tempo, pero vou a meter aquí, nunha investigación da profesora Pilar Ballarín, donde fai unha investigación a nivel universitario para ver que formación ten o profesorado na universidade que dá as materias no currículum de infantil e primaria e secundaria obrigatoria, donde unha das conclusións que chega é que moi maioritariamente o feminismo todavía segue verse como unha cuestión de conciencia e non de ciencia. É dicir, se segue vendo como unha cuestión de actitudes máis que de coñecementos científicos. Claro, se é unha cuestión de actitudes, aí vamos a transversalizar, porque como é de actitudes, máis ou menos vai a depender da boa vontade de cada quen. Me estades seguindo, verdad? Quero dicir, que é realmente non recoñecer as contribucións dos estudios das investigacións feministas. E este é un estudio de hai 3-4 anos. Sí?
Escasa vinculación entre sexismo e opresión, como vos decía hai un momento. Tendencia a explicar as desigualdades de xénero en termos de diversidade natural. Dificultades para percibir as necesidades de políticas de acción de redistribución e recoñecemento. Uso e abuso do termo de xénero sin facer ningunha referencia á teoría feminista. Se pon ali porque parece que así hai que ponerlo, non? Pero logo vas a mirar e ali de análise realmente estructural non hai absolutamente nada. Nada. Quédase no maquillaxe, no superfluo. Pero non entra a fondo, e isto non pode, se non entramos a fondo, claro, como moi ben saben, non se pode facer transformación social. Se pode máis ou menos estar un pouco máis cómodas, porque parece que facemos algo, pero non facemos transformación social. Opinión a priori sobre a maioría das temáticas e carencia de argumentación razonada e científica. Isto é, así a grosso modo, digamos, as pistas que eu vos propoño hoxe. Por tanto, algúns dos fíos, estos serían, para hoxe, algúns dos fíos de cor rosa que están texidos nas redes educadoras, non só na escola. Claro, eu veño da educación social, ainda que son profesora na miña primeira formación. Por tanto, eu nunca fago sinónimo educación de escola. Evidentemente, a escola é un tipo de educación, pero hai moitos outros, non? Por iso eu nunca me aclaro, digamos, nunca digo educación, non. Se quero dicir escolar xa o digo, ou digo sistema educativo. Así que estos serían algúns dos fíos de cor rosa, diría Celia, seguindo a metáfora de Celia Amorós, para ir pespunteando as liñas e direccións de cor violeta. Por tanto, a pregunta seguinte serían: están xenerizadas as culturas? Están atravesadas realmente polo xénero en canto a categoría de análise feminista? Ben, pois para empezar, creo que podría ser importante facer referencia a que a personalidade, ao meu punto de vista, non existe á marxe, a identidade persoal non existe á marxe da sociedade. É dicir, que temos unha base, o noso comportamento se sustenta nunha base sociocultural moi forte. Que a personalidade se construe a través de con quen nos relacionamos. Non é, digamos, innata. Por iso quero empezar por aí. E para ir por aí, pois, sigo ao profesor Fernando Álvarez Uría, que nos di: as grandes declaracións dos dereitos humanos afirman que os seres humanos nacemos libres, iguais e non sometidos a servidumes. Pero nacemos tamén no interior de sociedades, como a nosa, que están xerarquizadas. Sociedades que son herdeiras dunha historia. O presente é moito máis que o contemporáneo. Temos cantidade de características de outras épocas, que están caracterizadas por institucións e organizacións que teñen un peso determinado nos nosos modos de ser, nos nosos modos de vida, nos nosos modos de sentir. Por tanto, inciden na formación da nosa propia identidade. Que nos, digamos que estamos inscritos nese tipo de sociedade. Ben, claro, poñer o acento en que este tipo, os sexismos, teñen unha raíz claramente sociocultural, a veces se dá por suposto que o ter un carácter sociocultural é moito máis doado de cambiar. Como é sociocultural e o podemos cambiar, claro, pero resulta que hai problemas sociais que son moitísimos, que se resisten ao cambio, non? Que o feito de que teña un carácter sociocultural non quere dicir en absoluto que seña doado cambialo. Hai, de feito, problemas biolóxicos que son máis fáciles de cambiar que outros que teñen natureza sociocultural. E isto explica, creo que moi ben, a filósofa Marta Nussbaum. E nos di: algúns problemas biolóxicos son máis fáciles de reparar que algúns problemas culturais. É dicir, a orixe social non está sistemáticamente relacionada coa maior facilidade de cambio que o biolóxico. E mesmo algunhas prácticas sociais poden ser enormemente resistentes ao cambio.
Aquí, non? Aquí era onde quería chegar primeiramente. É dicir, que non existe unha personalidade, un eu totalmente autónomo, como moi ben explica a profesora Julia Varela, que por certo é de Chantada. Nos impide percibir, a veces, o neoliberalismo, cando se asocia co patriarcado, pon o acento, vou non dicir en castelán, no yo, no eu. O poñer o acento no yo, o que fai é diluir todo tipo de variable que puidera axudarnos a ir á estructura social, como é a clase social ou o xénero. É dicir, que este empeño do neoliberalismo co patriarcado de pervertir, se me permiten, de pervertir os conceptos de igualdade e de liberdade, e os pervirten porque lles dan un significado exclusivamente de deseo individual, en vez de asentalo no que é o ben común, e o pervirten precisamente por isto, porque así, se é un asunto de liberdade, se é un asunto de meritocracia, oye, cada quen que se salve. Logo, é unha perversión que está tendo un efecto tremendo neste momento, ahora mismo. Isto da liberdade entendida así, é dicir, da liberdade entendida como desexo individual sin garantir a igualdade. Claro, a liberdade sin garantir a igualdade, pois está claro que non nos convén, vamos, que non a queremos. Sí? Ben. Convén, pois, analizar as relacións de xénero. Me vou ir un pouquinho porque vexo que me estou eu analizando. É dicir, que para facer sociedades coeducadoras, hoxe, cales son as propostas feministas que me comentaban as compañeras do Foro Feminista Maruxa Maio, non? Cales son as propostas feministas para a educación? Ben, pois, primeiro, unha sería analizar as relacións de xénero. É dicir, detallar con moitísima precisión, non a grosso modo, non, vamos, con lupa, detallar con precisión os mandatos específicos que se supón deben cumprir as persoas con independencia do binomio sexo-xénero. Por qué? Porque estes mandatos, nos explica Marina Subirats, pasan a formar parte da nosa personalidade, pasan a formar parte dos nosos gustos, dos nosos desexos, das nosas capacidades, das nosas expectativas, dos nosos soños, tamén dos nosos temores. Porque a sociedade castiga e moi duramente aquelas persoas cando se queren ir da norma, que lle pregunten a determinados colectivos, que nos pregunten ás mulleres, cando, por exemplo, non nos dá a gana de ser agradables. Dá a gana. ¿Sí? Parece que estiveras... É que non quero. Non sempre quero ser agradable. ¿Sí? A eso me refiero. Ese castigo. E o digo para poñer un exemplo meu, pero podemos pensar en algúns terroríficos, por irse do que se considera este embudo da norma. É dicir, estamos falando de nós, da nosa vida cotiá. A nosa vida cotiá estamos sempre nun contexto socializador, este é un contexto socializador. E na socialización é un conxunto de normas que non están claramente, desde logo non están nunha lei casi nunca, non están claramente formuladas, que frecuentemente non toman o cariz de coercitivas, parece que non nos están obligando, por eso decía eu de coerción co sentimento, porque aparentemente estamos incluso... É algo como moi libre, un contexto como moi informal. E parece que nos contextos informais non puidera haber coacción. Más ben toman forma de consellos que se aprenden por imitación, que ensinamos ás persoas máis pequenas que están no noso contorno, que se ensinan por tradición, porque sempre foi así, porque non ten por que ser tampouco de outra maneira. E a veces as persoas adultas non teñen unha clara conciencia do seu comportamento e, por tanto, acostuman a reproducir estas condutas de referencia. E moitas veces non son conscientes dos sexismos que están ensinando, coa mellor, a veces, coa mellor das intencións. Un día me contaba unha profesora de infantil, precisamente, a que aprecio moitísimo e que entendo que é unha boa docente, pero que hai que seguir aprendendo tamén eu, por suposto. E me decía
Este ano me tocou un grupo que teño moitísimas máis nenas que nenos. Creo que eran 9, 5 ou 15. E a mí me pareceu chamativo, non? Que lle chamara, por que era importante eso? Que máis te daba? Non entendía. Hasta que me dixo, chica, es que elles son tan tranquilitas. A negación do... Dicir que hai que... Non me cansarei de poñer a énfase no poder, na opresión. Dicir, os sexismos non son ningún matiz, non son matices, son formas de opresión. Hai que chamalo polo seu nome. Porque así como en violencia de xénero se ve, e menos mal, pero claro, no que son máis sutiles, parece que é unha cuestión casi que máis dá. É dicir, a sociedade en xeral rebaixa moitísimo a súa crítica ante ese tipo de sexismos. Logo, hai que recordar sempre, cando teñamos a dúbida, de que se trata de que eso vai a ter un efecto opresivo sobre algunha persoa e, sobre todo, sobre as rapazas. Por tanto, un dos eixes fundamentais por onde circulan todavía hoxe as relacións de poder son as relacións de xénero. Pois, tras comportamentos que consideramos normais, adaptados e estupendísimos, subyace unha estrutura de poder que acaba todavía hoxe condicionando as formas de estar no mundo, que acaba condicionando, por tanto, o acceso aos dereitos e o acceso á autoridade, o acceso ao prestixio, o acceso ao que nos dé a gana. Cando negamos que as relacións de xénero sempre teñen a componente de opresión porque son relacións de poder, se me permitides unha vez máis, hasta nos espacios máis íntimos, como moi ben ten explicado Kate Millett, mesmo na cama, hai relación de poder. A negación do poder, cando negamos que este poder non está, comporta que as relacións no recinto privado non son relacións entre iguais. E, ademais, a veces ter o poder de negar que as relacións da muller son relacións sociais e non persoais, como xa expliquei antes e, por tanto, non me vou a deter aquí. Imos, entonces, a socialización, o día a día, desde que nos levantamos, ao que nos erguemos, hasta que nos deitamos. E, para eso, imos poñer o foco na aprendizaxe do que podemos considerar para unha cidadanía do século XXI, cal sería o imprescindible. En este empeño de detallar con precisión cales son, onde seguimos mantendo diferencias que logo se convirten en desigualdades. Imos ver algúns. Me centrei nestes, que non vamos a recollelos todos, pero vamos a empezar por ser obediente e ser valiente. Eu, como este é un espacio claramente de coeducación, este faladoiro quere ser hoxe, convertirse nun espazo para practicar coeducación, pois vamos a facer este exercicio, se vos parece. Sería ir repasando, eu vou dicindo valores, recollín así un conxunto deles, de cousas que ensinamos, de alguma maneira que educamos neste tipo de valores, e vamos intentando ver se educamos por igual, se educamos para a igualdade, ou en algún deles aínda se nos escapa algún. Por si acaso, alguén pode decidir ao final, pois eu, vamos, estupendo. Alguén pode dicir, bueno, eu nestes a veces fallo, pois para iso este espacio de faladoiros. Vamos alá, imos alá. Ser obediente, lle chamei, ser obediente, ser valiente. Maioritariamente, un inciso solo, a charla de hoxe, este faladoiro, está baseado fundamentalmente nun dos textos que lle pasarei ao Foro Feminista Maruja Mallo, por si quere distribuílo. Vos parece? Porque está todo de outra maneira, pero está máis ou menos en dous textos, vale? O de Feminismo e Educación con Pilar Ballarín e outro, un texto meu, para que, por si vos apetece, ollealo, pois isto está todo ali. Non creo tanto dun día para outro. Ben, entón, ser obediente, ser valiente. E digo, é necesario aprender a dar e a recibir afecto, tenrura, desenvolver a capacidade de observación, desenvolver a capacidade de intuición, a empatía, a intelixencia global, é dicir, solucionar os conflitos da vida, non só dunha parte, senón da vida no seu conxunto. Solidaridade, a interdependencia no ámbito privado. Pensar no cuidado e no benestar alleo esquecendo os propios intereses.
agradar, aprender a queixarse, pero non a indignarse, aprender a ter medo á soidade, chega, está soliña, non ten parella, aprender a agresividade para defender os propios intereses, asumir o espacio público como principal e, en ocasións, único espacio de desenvolvemento personal, capacidade de decisión, intelixencia, capacidade de deducción, capacidade de risco, mesmo a veces como imprudencia, ver a valentía como imprudencia e chamarlle a eso valentía. Aprender a mostrar indiferencia ante a dor, aprender a reprimir a empatía, aprender a competir, aprender a enfrontarse á vida, aprender a mostrarse sempre disposto para seducir, aprender a que tú tes que ser o mellor en todo, no que sea, a facer ostentación heterosexual. Recollendo algún dos datos algunhas fontes secundarias, por exemplo, sobre a evolución da adolescencia española en relación á igualdade e á prevención da violencia de xénero, se destacan os seguintes, por si queremos seguir identificando máis, que as investigacións nos din que siguen existindo. Compartindo intereses similares, do 2016 o estudio, compartindo intereses similares, os rapaces están máis interesados polo deporte e as rapazas polos temas culturais e polos sociais. As rapazas din dar máis importancia á familia, á saúde e ao tempo libre, mentras que os xoves amosan moito máis interés por gañar cartos e ter amigos e amigas. En relación aos valores relacionados na parella, as cualidades masculinas máis valoradas teñen que ver principalmente, o tedes no estudio e no artigo, por si queredes ollealo despois, con co poder, a forza, a valentía, a firmeza, a autosuficiencia, a competitividade. Se lles presupón máis proclives á agresividade e á violencia e a aceptar con moita maior naturalidade a súa sexualidade manifesta. Nas mulleres se valoran a sensibilidade, a capacidade de perdón, a capacidade de comprensión, a xenerosidade, a pasividade, a dependencia afectiva, e se prefire que non faga manifesta a súa sexualidade. Por encima de todo, a cualidade máis valorada nas mulleres polos homes, sabemos unhas e outros cal é, o atractivo físico. Ben, outros serían diferente ou igual valoración social. Isto é tremendo. É tremendo porque cando aprenden os nenos, quen lles ensina os rapaces quererse diferenciar das rapazas? A partir dos 8 anos. Hasta esa edad ainda se van mezclando, non? Pero hai unha edad que de repente nas súas conversas, nos seus xogos, casi queren o que queren é non parecerse ás nenas. Claro, isto é terrible. Eu recordo un día nadando, hai un ano e pico, no centro cívico en Coruña, nun centro cívico que teñen, iba a facer deporte, nadando, e ao lado había unha pandilla de rapaciños entre 7 e 10 anos, máis ou menos, non? Lles botaba eu. E estaban competindo entre eles a ver quen nadaba máis rápido, eran rapaces. E un deles dixo, tú vas a ganar, sempre ganas. E outro lle di, e que le pasa al que pierde? É verídico, creo que, non teño por que mentir. É verídico. E un deles lle dixo, se convierte en niña. Aí me pareceu un exemplo tremendo. Non se me hubiera ocurrido nin a min. Quero decir, non? Ben, que non se queren sentir recoñecidos en rasgos de nenas, non? Outro sería, ser sempre o mellor, o máis, non? Da igual, en que, no que sea, non? O protagonismo e as chamadas de atención. Quen sigue todavía educando en chamar a atención de formas moi diferentes, non? Sendo estudiosa ou sendo disruptivo. Aí están os datos, non, do éxito escolar. Se por éxito escolar entendemos acabar
ben os obxectivos de etapa e, por tanto, pasar o curso seguinte. Se entendemos por eso éxito escolar, vamos, as rapazas van ganando por goleada, non? Sin embargo, son grandes perdedoras en outros ámbitos. Que estamos entendendo por éxito escolar realmente? Por eso ese artigo coa profesora Pilar Ballarín, a verdade é que, bueno, creo que traballamos moito, non? Porque queríamos desmontar, e o titulamos O mito, non? Está en PDF, o podedes baixar sin problema, está publicado en Sarmiento, o mito do éxito escolar das rapazas, e chamamos o mito, e intentamos, bueno, pues, profundizar, non? E de construir un pouco que hai de verdade, que hai baixo ese éxito que por suposto é, pero quizás hai que redefinir o éxito tamén, non? Ben, formas de demostrar afecto e amestade, non? Hai formas onde a acollida é tremendamente cariñosa, non? E é moi valorada. O Gallá fose valorada así, non? Esta forma de cariño, pois por toda a poboación, non? Esa acollida cariñosa, non? Frente a outros tipos de demostrar afecto, non? Pois vamos a decidir, verdad? Que formas? Vamos a consensuar socialmente, non? Como nos queremos saludar ou como nos queremos querer, non? E como nos queremos saludar, como nos saludamos con bicos, con man, pero non por xénero, por favor, non? Ou indistintamente, maravilloso, pero indistintamente. Porque con eso leva moitísima carga, non? Dis moitísimo cando tocas. Claro, como non pasa. E claro, non se di igual así que... Pois non, é exactamente o mismo. Son formas diferentes. Bueno, pois para eso estamos. É dicir que o maravilloso de isto, eu creo que será único, se algo, é que ten carácter sociocultural. Logo, pois claro, fagámolo de outra maneira, non? O éxito escolar, bueno, teño os recollidos os datos, pero me vou ir moito, non os vou a... Temos os datos a través da páxina do Ministerio, vamos, isto, e, por suposto, das investigacións de como siga habendo, bueno, pois, as carreiras, formación profesional, non é o problema a diferencia, xa o sabemos as persoas que estamos aquí, senón a desigualdade, non? Me vou a ir, non me meto en éxito escolar, Gloria Arenas nos chamaba tamén triunfantes perdedoras, non? Para falar dese éxito, non? Ben, de todos eles, de todas elas, vamos a centrarnos un pouquiño no que se chama micromachismo polo feito do nome, non? Porque a veces, eu me acordo que fixen unha contribución para Fiadeiras, o grupo de igualdade do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais, fixenlles a introdución a unha publicación que era Micromachismos de micronada, non? E me pediron a introducción. Eu non estaba de acordo con elas. Elas decían, por suposto, de micronada, porque os machismos nunca son micro, e aí, claro, non podo non estar de acordo, pero sí que aproveitei a introducción para explicarlles o meu punto de vista, por que o nome de micromachismos non estaba tan mal utilizado, a pesar de que sempre son macro. E por iso me parecía tamén interesante, bueno, pois, comentalo hoxe con vos. Logo, xa sabedes que o que se chama micromachismos, por que falo de micromachismos? Un pouquiño nada máis. Porque o título da charla que hoxe queríamos pensar era Sociedades coeducadoras, propostas feministas para a educación. Logo, unha proposta feminista para a educación é desmontar os micromachismos. E para desmontalos e velos, eu creo que está ben acercarse teóricamente tamén, non? Que nomeamos con esta palabra, verdad? A min isto me parece interesante, das palabras, non? Sabemos, Celia Amorós o explica maravillosamente ben, non? Como en feminismo conceptualizar e politizar, non? Claro, que significa isto? Pois pasar do que é anécdota á categoría de pensamento. Por iso o feminismo foi construindo unha linguaxe, non? Por iso temos violencia de xénero. Por suposto que hai que mellorar sempre, non? Pero só con nomealo estás a poder mellorala. E volvemos a Xurxo. Toda institución socioeducativa ten entre as súas finalidades colaborar todas, porque toda institución educativa contribúe a construir identidade personal. Toda. Ben, entendendo por identidade aqueles coñecementos, procedementos, destrezas, valores que cada persoa aprende, desenvolve
e pon en funcionamento para comprender e intervir no mundo. Se estes contidos, saberes, crenzas, ritos, actitudes, que se utilizan no contexto no que estamos, sirven para discriminar a alguén, quere decir que estamos ante unha educación inxusta, ou sexa, sexista, ou sexa, clasista, homófoba, etc. Por tanto, a análise dos posibles sesgos neste tipo de dimensións é o que nos permite seguir avanzando nos niveis de injustiza que poda haber aínda nas institucións socioeducativas. Logo, en primeira instancia, a nosa proposta diríxese, obviamente, ao sistema educativo, dado que toda a cidadanía pasa polo sistema educativo, dado que temos ese dereito maravilloso, universal, que é a educación. Esta será a nosa primeira proposta. Unha vez que facemos esta, seguimos e nos seguimos preguntando: quen ensina a ter conciencia feminista, ademais dos saberes para poder chegar a tela? A conciencia non. Quen ensina a igualdade? Que familiares a ensinan na vida cotiá? Que institucións? En que espacios, programas ou textos de uso informal se aprenden? Na prensa, nas revistas, nos deportes, nas festas. Nas festas. Cando se remata o curso académico e hai os actos de graduación universitaria, me excuso dicir nada máis. Non. Así que, para promover que varóns e mulleres sexamos iguais, e eu xa sei que neste foro se sabe a que nos estamos referindo con iguais, non temos que ter o mesmo xenio, nin a mesma simpatía, nin o mesmo cor de pelo, non? Podemos ser moi diversas e diversos, pero si queremos claramente promover que sexamos moral e políticamente iguais, que esa é a igualdade que buscamos, e non outra, a educación debe de ser moito máis exixente. No desenvolvemento das capacidades. Cando falamos de capacidades, aquí a veces hai certas confusións. Cando falamos de capacidade, o que queremos é ligala ao que decíamos antes, as oportunidades. O desenvolvemento das capacidades depende en grande medida das posibilidades que teñemos de desenvolvela. Logo vamos a poñer o acento en garantir o máximo desenvolvemento das capacidades de todas as persoas, para que así realmente podan escoller libremente. Así que chegadas aquí, e para rematar, dicía eu, a conclusión, que comentábamos por aquí, cando a conclusión se volve evidente, non? Vou a rematar con unha frase que era: pero que queren as mulleres? Que máis queren? Se torna evidente a resposta. E espero que tamén os homes. Non podemos querer outra cousa máis que haya máis feminismo. Queremos máis feminismo. O feminismo en educación é teoría educativa. O feminismo en educación é política feminista. O feminismo en educación é práctica de mulleres educadoras que persiguen alcanzar a igualdade real entre mulleres e homes. As injustizas de xénero forman parte da vida diaria, forman parte da cultura común e, como tales, son, en maior ou menor grado, asumidas polas políticas actuais. Transmitidas como saberes lexítimos, legitimadas polas institucións socializadoras e educativas, con independencia do grao de intencionalidade de quen as transmite e tamén do fin, do inconsciencia de quen as aprende. A modo de síntesis para rematar, cando se nos pregunta, pero se leva moito avanzado, non? E eu o contaba esta mañá a quen me entrevistaba, porque parece como, e explicaba, non? Claro que se leva avanzado, pero temos a sensación da escaleira mecánica, non? De que o espacio entre onde estamos e o que queremos alcanzar parece que nunca damos chegado. Esta sensación
non que tamén explica Nuria Varela, non, estamos cansados, non, e nos sobran os motivos. Así que, a modo de síntesis, logo de facer coeducación, coa vosa participación tan activa, vamos a recordar algún dos retos que estamos traballando, non? Para darnos sentido tamén como temos que seguir traballando. Ter máis dificultades para o recoñecemento de autoridade e de prestixio. Falta de apoio presupuestario ás políticas de igualdade. Exaltación da maternidade e, últimamente, ademais, da biolóxica especificamente. Violencia de xénero. Sistema prostitucional. Falta de dereitos sexuais e reproductivos. Sofrir a xenofobia do mercado, é dicir, cobrar menos polo mesmo traballo, traballar máis a tempo parcial, ter menos posibilidades de emprego, empregos peores, sufrir teito de cristal, dispoñer de menos tempo de ocio, sofrir cotidianamente os micromachismos, ninguneo institucional ás nosas demandas, realizar todavía hoxe máis tarefas domésticas e de cuidado, maior probabilidade de pobreza, aprender un estatuto de segunda, o deber de agradar. Así que, cando en datas como próximas como 8 de marzo se pregunta: se considera usted feminista, e diferentes representantes políticas, empresarios e empresarias do máis espectro, de todos os espectros sociais, temos que aguantar que ano tras ano escoitemos cuestións de representantes públicos decir: a mí non me gustan las etiquetas, yo prefiero hablar de personas. Bueno, depende de lo que entendáis por feminismo. Ben, pois vamos a recordar, porque está aí o 8 de marzo, e nos vamos, por exemplo, a Amelia Valcárcel, para recordarnos que non depende de lo que entendamos por feminismo. A grosso modo, dunha maneira cotiá, verdad? Para poder defender un amplio espectro da sociedade, eu creo que máis ou menos, por suposto con matices, como toda ciencia, como toda teoría, ten que promover debate, pero non creo que non haya acuerdos. E, entre outros, podríamos contestar, eu contestaría. Máis de 3 séculos de teoría e práctica avalan o feminismo. Esa tradición política da modernidade. Por iso que ven que estemos neste contexto, non podemos dicir o feminismo prende na modernidade por algo, prende na ilustración por algo, non? Non podría prender en outros contextos, pero na ilustración sí. Igualitaria e democrática, que mantén que ningún individuo da especie humana debe ser excluído de calquera ben e de ningún dereito a causa do seu sexo. Feminismo é pensar normativamente como se o sexo non existise, como se non fose necesario, pero porque se necesita, porque si existe, si é normativo e, ademais, sempre parcial e actúa da mesma maneira, en contra das oportunidades das mulleres e dos homes. Por iso temos que seguir todavía nomeando. Así que, para quen insiste en preguntar, pero que máis queren? Que queren as mulleres? A resposta é evidente. Queremos máis feminismo. E aquí, hoxe, se nos propoñía teoría para desenvolver a nosa práctica cotiá, porque desde este foro feminista de Maruxa Maio saben claramente que as mulleres empodéranos a teoría, é dicir, saber cal é o poder que nos oprime e tamén saber cales son os mecanismos da súa eficacia, como brillantemente explica Celia Amorós. E agora, por favor, seguimos o rato que querades. Tomo nota e conversamos.
Gracias a vos. Bueno, buenas tardes, Ana. En primer lugar, felicitarte por tu ponencia, que me pareció muy interesante y escuché muchas cosas pues, que pueden aportar a mi día a día, ¿no? Hablabas de, bueno, hablabas de que muchas veces el machismo pues, se ve más en otras culturas. Me ha servido mucho una frase que has dicho, que el sexismo no es un matiz, que es una forma de opresión. Estoy totalmente de acuerdo con lo que dices. Y después también que la solución, pues, una de las partes evidentemente es la educación. Pero también estoy a favor de que se necesita más feminismo. Pero mi pregunta es, ¿se necesita un feminismo de mujer blanca privilegiada o se necesita un feminismo en las que todas las mujeres contemos? Te lo digo porque yo soy mujer, soy gitana, soy feminista y a mí realmente lo que me impide vivir no es el feminismo, lo que me impide vivir es el racismo, ¿no?, que sufrimos, el antigitanismo, que es una medida específica del racismo que sufrimos los y las gitanas. Entonces, evidentemente, nosotros tenemos y nosotras tenemos otras prioridades porque, lo que te decía, a mí el feminismo no me impide alquilar una vivienda, me impide que mi apellido a lo mejor León Gabarri. El machismo, no me impide, por ejemplo, ir a una oferta de trabajo teniendo a lo mejor pues, la misma formación que puede tener cualquier otra persona que evidentemente no es gitana, porque el puesto de trabajo se lo van a dar a él, no me lo van a dar a mí. Entonces, cuando mis prioridades son la supervivencia, no de ahora, sino desde hace más de 600 años que llevamos sufriendo la población gitana. Me da mucha pena que muchas veces, pues cuando se hable de educación, siempre se olvide de la comunidad gitana, porque yo he estudiado en varios colegios de aquí y lo he vivido desde que era pequeña. Los niños en el colegio no querían estar conmigo porque yo era gitana. Y eso también lo sufres y lo padeces a lo largo de la vida, porque la personalidad que puedas tener tú de mayor va forjada a los desaires y a las desavenencias que tú has pasado cuando eres pequeña. Y yo lo sigo viendo ahora. Veo que a lo mejor tienen, pues a lo mejor 7 niños o 7 niñas que son gitanas y lo que hacen los profesores es, mientras estén ahí y no molesten, perfecto. Entonces, yo también quiero saber o qué medidas se pueden tomar, ¿vale? Aparte de que evidentemente las políticas las tienen que hacer los políticos, pero también con mirada gitana, porque si las políticas las hacen los payos, nunca van a salir bien, porque realmente no saben las necesidades y las carencias que tiene la población gitana. Entonces, te quería preguntar qué es realmente lo que se puede hacer para que los niños y las niñas gitanas, que realmente son los más vulnerables, pues para que ellos también entiendan que la escuela también pueda ser gitana, ¿no? Porque yo no me siento identificada con Nuria Valcárcel ni con ninguna de ellas, sinceramente, porque mi feminismo es otro y yo tampoco lo veo representado. ¿Entiendes? Yo lucho por otras cosas que a lo mejor vosotras ya tenéis conquistadas. Hablabas de techo de cristal, pero es que las mujeres gitanas estamos en el lodo y nadie nos escucha y nadie nos entiende. Y como somos un problema, pues muchas veces cuanto más lejos es mejor, ¿no? Si el problema no se ve, pues perfecto. Entonces, quería que me dijeras más o menos qué es lo que se puede hacer para que realmente los niños y las niñas gitanas quieran seguir estudiando y también se sientan partícipes, bueno, pues de esta educación y de esta sociedad que también es nuestra. Gracias. Nada. Preferides primeiro que recolla preguntas ou como preferides? Polo tempo vos só, Eu? Como? Sí? Vale. Moi ben. Grazas. Seguimos agora. Bueno, pois a min gustaríame, plantexar e afirmar que hoxe en día a escola coeducadora é o legal. E se hai prácticas que non poden levar ese denominador, o de ser coeducadora, están realmente fora das leis.
tanto autonómicas como estatais. Bueno, a estatal, lóxicamente, temos que mellorar, pero hai marxen legislativo para exixilo. Que ocorre? Pois que non se leva control, nin vixiancia, nin se fan avaliacións sobre as prácticas que está habendo. Por aquelo, non sei como chamarlle, por aquelo de deixar que corra a auga, mentres non suceda nada, pois vamos calando todos e todas. A mí isto pareceme que é xa intolerable. Chegamos a un punto de que a sociedade nos temos que facer consciente de que somos merecentes de outras prácticas educativas, recollendo tamén, lóxicamente, que non poden ser discriminatorias de ningunha etnia, por suposto. Entón era eso, afianzar que o que é legal é a escola coeducadora e o outro sería ilegal. Bueno, tamén a túa opinión, me gustaría. Boa tarde, pois a min sí me pareceu importante a charla, pero de todas maneiras eu sempre me fago unha pregunta, non? Quen educa a quen? Estamos a falar que efectivamente na universidade, nas escolas, nos institutos, pero os profesores que nos educa? Agora, veño ao meu terreno, eu son pai, quen me educa a min para que eu poida educar os fillos? Entón, para min aí está o gran problema e o gran dilema. Se non hai unha educación dos educadores, mal poderán facelo os alumnos, non? Gracias. Vou contestando mentras, sí? Bueno, charlando. Todas as formas de discriminación son igualmente oprobiosas, entendo eu. Son igualmente inxustas. É dicir, entendo que os dereitos non se poden escalonar, non? Son todos igual. Me explico. Non hai uns dereitos máis dereitos que outros, non? Logo, é obvio, pero non por eso non hai que decilo, é obvio que calquer tipo de discriminación por etnia, orientación sexual, xénero, clase social, son igualmente oprobiosas. Non se deberan de consentir, dado que temos a legislación, como dicía a compañera, que nos ampara. Outra cousa é a realidade, non? Pero está claro que na legislación, obviamente, non há lugar de ningún tipo de discriminación, tampouco por etnia. Pero insisto que eu non fago, non sería capaz de decir que tipo de discriminación é máis inxusta, non? Si unha que outra, non sería incapaz. Creo que todas son igualmente inxustas. En relación ao feminismo blanco europeo, bueno, hai moito movimento por aí, non? Que tipo de feminismo? Non entrei a falar de feminismos, non? Porque son feminismos. Eu tampouco sei se me sinto recoñecida no feminismo blanco, non o sei. Me sinto recoñecidísima en autoras que estudio e que realmente me axudan a chegar ás conclusións que chego porque me fan sentir máis libre. Con independencia das trabas que teña na miña vida, que tamén as teño. Pero, evidentemente, cando hai 2 tipos, ou 3 ou 4 de opresións, obviamente a opresión aí sí que se multiplica. Logo, evidentemente, pertenecer á etnia xitana neste país, porque non tería por que ser así, pero, evidentemente, pertenecer hoxe, ser muller e pertenecer á etnia xitana, obviamente, é sufrir doble discriminación. Pero eu non me atrevería a discriminar, a matizar no sentido de porque teño outras prioridades. Eu creo que as prioridades van xuntas. O feito de ser muller e ser xitana, non sei, ser rica ou pobre, o feito de acumular diferentes variables de opresión fai que unha persoa este doble, triple, cuatriplemente discriminada. Pero non quero dicir que sufrir unha sola discriminación sea menos ou máis. Me explico? O sea que, por supostísimo, o sentirse recoñecido ou non, ao mellor eu teño moi pouco que ver, non sei, con Luis Bonino, non o sei, pero a min os seus traballos me aportan moitísimo para ver máis, para exigir máis, para que cando vou realmente ter, pois eso, para estar máis libre,
pero tamén africanas, tamén feministas africanas, tamén feministas de Latinoamérica, non me aportan moitísimo. Quero dicir que non poñería tanto acento eu en de onde é non a persona, senón que en recoñecer e dunha maneira moi minuciosa seguir identificando o feito de, además, ser xitana, que outros, que particularidades ten sobre de outros que son comunes, porque evidentemente algúns son comuns por ser muller. Entonces, os que son comunes me poden servir, como me sirven a min con unha muller africana, en daquela sea, e con outra africana non. Me está seguindo? Entonces, a mí me sirven, non? O feito de non ser... E logo, outra cuestión que tamén me parece interesante para matizar un pouco, non? O feito... Parece que haya que ser negra para entender os problemas das persoas negras. Eu non concordo con esta oposición. Evidentemente, unha persoa negra, como hai que ser blanca, eu non concordo. Ou teño que sufrir violencia de xénero para entender e para explicar. Non concordo con esta posición. Son posicións que podemos manter distintas, verdad? A min o que por a teoría, é dicir, eu creo que ter as claves para entender na súa profundidade por que a sociedade como é, entender eso, o entendes, eu o entendo a través do estudio, non? Donde vou aprendendo a entender por que a sociedade funciona como funciona. E en función do que vou aprendendo, pois intento, non? Dependendo dos meus principios, da miña formación, dos meus principios de quen son, pois loitar por unha sociedade que eu considero máis xusta. Obviamente, non son baluarte eu, non represento eu máis que quen son, non Ana Iglesias Galdo. O sea, non me pretendo ser lideresa de nada, non? Más que co que teño, coa formación que teño e co traballo que teño, pois intentar seguir provocando que a sociedade seña máis coeducadora na pequena parte que a mí me toca. E entendo que tú, por suposto, desde a túa perspectivas, faz moitísimo máis, ou en outra liña, pero nunha dirección que nos leve á igualdade. Entonces, o de non ter que ver ou non sentirse identificado, eu me sinto identificada con todas as persoas que manteñen, coas que manteño, unha serie de principios que para min son indiscutibles, hasta que se me demostre o contrario. Eu con esas persoas me sinto identificada e, francamente, me dá igual, e traballei en Santo Anxo, en Rábade e en Concepción Arenal, en Palavea, agora en Coruña, e me sinto identificada por eso. Me podo sentir identificada tamén con outra persona de outra etnia. De entrada non fago ese tipo de fragmentacións, pero, é unha cuestión miña. En relación á escola coeducativa, Pilar Ballarín ten un traballo que a mí me encantou de hai uns par de meses que titula ¿Por que lle chaman coeducación a que non educa? Claro, me parece un interrogante moi pertinente, non? Como lle vas a chamar coeducación a educación a algo que non coeduque? Se non coeduca non é educación. E, efectivamente, o marco legal permite, claro que permite, o que pasa é que seguro que estamos de acordo que o marco legal, además de permitir, deberá de exigir. E iso que non nos fai o marco legal. O marco legal ten o marco suficientemente amplio para que, pero deberá de ser moito máis exigente. Moitísimo máis do que... Me acordo, no último, cando se estaba debatindo coa lei de universidades, para ver, claro, que centros se promovía, ou a lei de igualdade. Claro, isto de ter en conta aqueles centros que premiar ou recoñecer aqueles centros, é que teñen que ser todos. Ese matiz. Entonces, non é recoñecelos, é que hai que exigirlles que sean. E aí, a legislación educativa ten moito que avanzar, en fin, para seguir avanzando e non retroceder. En este sentido, se facemos un análisis da política educativa, centrándonos no sistema educativo, hai retrocesos terribles. O propio concepto de coeducación non está. E cando se fala de xénero, se fala ligado á violencia de xénero nada máis. Se fala de desigualdade, efectivamente, pero aparece diluída en outras desigualdades que son igual de importantes, pero chamémoslle por o seu nome a cada unha delas, para poder logo facer políticas tendo en conta
tendoas en conta todas, non? Entonces, en este sentido, claro, sempre estupendo que teñamos o marco, pero, bueno, supoño que camiñaremos a exigir claramente que seña a coeducación non hai que premiala cando hai, non, hai que exigila, non en todos os centros. E se me quedou antes, que me acordaba de Gabarri, se me quedou antes unha cuestión en relación á educación, por exemplo, con etnia xitana. Bueno, é unha cifra que debera de sacar os colores a calquera, non? É dicir, se cruzamos o éxito escolar dos rapaces de etnia xitana, non? Co resto da poboación, saca os colores. Eu creo que por eso a veces seino porque, bueno, é o mismo con rapaces e rapazas que están en conflito social, non? Ese dato, para conseguilo, tens que buscalo, porque senón saca os colores a calquera. Unha cousa é o acceso ao sistema educativo, non? Garantir o acceso, e que aínda, al fin, e outra cousa é garantir o logro. E claro, neste país, se temos un sistema educativo que obriga hasta os 16 anos, non obriga porque sí, obriga a ter éxito escolar ata os 16 anos, porque senón o que está dicindo é que non se está garantindo a educación a unha parte importantísima da poboación e obviamente a etnia xitana no colectivo infantil é a máis excluída e xunto con outros colectivos en situación de vulnerabilidade social como son desprotección social e xustiza juvenil. Pero é escandaloso en canto non se consigue, por tanto, que o dereito á educación se faga real. Se fai no acceso, cada vez non, máis, pero no logro, non. E eu sempre digo que o dereito á educación, é dicir que o mínimo é o graduado en secundaria obligatoria, é o éxito mínimo, dado que se hai un compromiso social, que iso é o que se debe de aprender para toda a cidadanía, calquer distancia, calquera brecha dese éxito educativo é un fracaso social. É unha brecha social, claramente. Non conseguir eses mínimos para toda a cidadanía. Logo é un fracaso, eu sempre digo, non tanto fracaso escolar como un fracaso na escola e da escola, do sistema educativo. Porque se famos só na escola parece que só o profesorado e evidentemente o sistema educativo é moito máis que o profesorado, pero o tiña como un máis ali e se me esquecera antes. Entón, é unha obviedade, unha evidencia que terrible. Como non se consigue realmente o dereito á educación que está recollido, pois evidentemente na Constitución. Vale, estupendo. Ai, disculpade, eu xa estaba aquí. Sí, claro, esta pregunta, quen educa, non? A pregunta tamén, como vos agradezco, evidentemente, as vosas, para que esta seña tamén un faladoiro. E claro, quen educa pais e nais? Francamente, a pregunta, claro, veño de educación social, por tanto, para min é a gran teima, non? Porque como se pode exixir se non se educa? Donde hai espacio realmente, non? Quen promove espacios para realmente falar con tranquilidade, non? Incluso das dificultades, dos retos que temos pendiente, de facernos conscientes, non dos nosos sexismos. A verdade é que por iso Pilar Ballarín pon o acento claro no sistema educativo porque toda a cidadanía pasa polo sistema educativo. Pero o sistema educativo a día de hoxe non podemos garantir, a pesar do que dixemos, que realmente saiamos do sistema educativo con coeducados. Non o podemos decir. E por outro lado, en relación a outras épocas, estamos vendo, como decía, como os medios fan un gran papel socializador que parece que contribúe dunha maneira tremendamente informal a ser quen somos, co cual esa dimensión crítica, francamente, que eu creo que é a gran carente, non está aí. Hai que apelar, desde logo, á cidadanía, non? É dicir, grupos como, en este sentido, non? Como este, non? Como o Foro Feminista Maruja Mallo, pois é unha iniciativa, entendo que ciudadana, non? Que quere seguir pensando e armándose de argumentos, non? Ainda que a palabra armando non nos guste, pois construindo, non? Seguir construindo argumentos para intentar ser mellores, para contribuir a facer unha sociedade máis xusta, non? Máis coeducadora. Pero a día de hoxe, nos eximen bastante, non? Desta responsabilidade. Que non se educa a cidadanía do século XXI.
Hola, buenas tardes a todas. Bueno, no sé lo que, gracias por tu intervención, no sé lo que os parecerá al resto, pero creo que te has dejado algo en el cajón. Cuando hablas de educación, en feminismo, que afortunadamente mi generación, o por lo menos una parte de mi generación, ¿no? Somos como pioneras y unas afortunadas de la vida. Nos estamos dejando en este momento una parte que sí se puede aprovechar, y es esa responsabilidad que tienen las administraciones públicas en la educación pública. Es decir, la escuela evidentemente tiene su currículo escolar a lo largo del curso, y es muy difícil, aparte de la actitud, aparte de lo que se pueda enseñar día a día, y profesor y profesora, a los alumnos y alumnas, momento a momento, en sus actitudes, en sus actividades, en su forma de actuar, en esa forma de decir, no, estás haciendo un micromachismo con este niño, con esta niña, porque a veces al revés también funciona, o sea, también hay microfeminismos, que llamo yo, y que hay que tenerlos. Y como decías antes, el feminismo hay que tratarlo en grupo, hombre y mujer, si no creo que nunca llegaremos a una total entente. Pero nos estamos dejando esa parte. Por ejemplo, lo que decía el señor pues yo creo que sí podría tener una magnífica solución. Y es que los ayuntamientos en concreto tienen unas áreas de participación ciudadana y tienen unas áreas en servicios sociales de animación sociocultural, que precisamente tú que trabajaste en educación social sabrás que se dedican en parte a esto, y que quizás podríais tirar las personas que trabajáis dentro de la universidad a través de este hilo, ¿no? Para que se pueda, digamos que prolongar la educación escolar, la educación curricular, digamos, también a esa otra parte, a la educación paralela que se puede dar en charlas, en cursos, etcétera, etcétera, a través de centros sociales o a través de conferencias de personas que pueda interesar, pero yo creo que más incluso a través de cursos pequeños o de charlas pequeñas, que quizás es más directo, ¿no? Entonces, bueno, me gustaría saber cómo podrías ver esta interacción, ¿no? Quizás más a nivel ciudadano, de relación ciudadana, y menos, digamos, que de institución educacional. Gracias. Gracias. Sí, creo, non sei se o nomeei, pero eu creo que facía referencia á importancia das políticas públicas e, por tanto, a partir de aí, claro, calquer tipo de institución, non, que dependa das políticas públicas e vontade común. Non creo que cumprir as leis, melloralas, que as institucións se obliguen, non? Claramente que obliguen, que isto non é unha elección, non? Para realmente facer sociedades coeducadoras, e que a vontade común, é dicir, que a cidadanía pouco a pouco vai exigindo. En este sentido, falaba de que creo que debemos de ser máis exixentes en educación. E dicía que, claro, eu cando falo de educación non me refiro só ao sistema educativo, sino que falo xa, que pasa que a mellor deberá de explicalo, non? Falo xa precisamente dese tipo de programas que os hai a través dos centros cívicos ou a través de diferentes plataformas, asociacións e demais para chegar realmente a toda a cidadanía e poder construir esa rede realmente coeducadora, claro que sí, e os está vendo. A cuestión é que, claro, que non son aínda suficientes, non? E o único que pero que lles poño é de ser tamén o sistema educativo máis exixentes. Por exemplo, cada vez que dado que saca tema a compañeira, as subvencións, non? É dicir, eu sempre poño un exemplo de deporte, non? Eu, desde logo, estou no Concello e entendo que non se pode non dar unha subvención se esa actividade que se vai organizar non contribuye de alguna maneira á igualdade, por poñer un exemplo, non? Pero así, un exemplo xa rápido. Pero, evidentemente, parto do presuposto que a educación non é só o sistema educativo, por eso espacios como estes e donde as diferentes institucións políticas, tanto locales, estatales, pois teñen moitísimo traballo e o fan, a mí me costa. Eu, de feito, claro, son da educación social e vou, non, así, ali onde me chamen a facer militancia, claro. Gracias. En este momento,
ese terceiro grupo que é a sociedade non me parece que vaya por bon camiño. A mí me parece unha boa maneira de acabar. Non sei se podo preguntar unha cousa. Son estudante de educación infantil e partindo da base de que aos 6 anos os nenos e as nenas xa teñen asumidos os roles de xénero que van desempeñar na sociedade, falando de estereotipos, non, que se dan, en concreto os estereotipos dos coidados, non? Que os nenos e as nenas na casa ven unhas cousas, non? Que ao mellor dende a escola podemos cambiar, e partindo tamén da base de que os coidados eu penso que son deber e tamén son necesidade de todas as persoas, non? Independentemente de si somos mulleres ou homes. Que podemos facer dende as escolas por cambiar, un pouco, por darlle a volta aos estereotipos que están na sociedade, non? Mais alá de, ao mellor, propostas que sí que teño visto, non? Que son traballar por recunchos, pero como ir rotando, non? Aos nenos e as nenas para que todos xoguen con, por exemplo, o rincón da cociña ou así. E despois enlazo con outra cousa que sí que é certo que dende o patriarcado hai unha exaltación da maternidade, non? É como que a muller ten que estar só pendente do cuidado dos fillos e así, pero eu creo que se pode entender a crianza e a maternidade dende unha perspectiva feminista, non? Que as mulleres tamén poden querer coidar os seus fillos. É algo que creo que dende o feminismo non se aborda moito. Non sei, que opinas? Grazas. Ben. Bueno, eu creo que a educación infantil, e seguro que estades de acordo comigo, é dunhas etapas onde máis se innova, como etapa educativa. Por tanto, hai moita profesorado que realmente innova moitísimo en educación nas súas aulas e traballan moito co alumnado ese tipo de temáticas. Mais alá de propostas en concreto, que as hai maravillosas, e tú seguro que se eres estudiante as coñeces moi ben, eu poñería máis o acento non en tanto en actividade en concreta, que por suposto, senón realmente en asumirse realmente e seguir estudiando e avanzando e estudiando e formándose sobre coeducación, para ter máis recursos, porque non é só o que pasa na aula, non? O que pasa no patio, no comedor, na sala de profesorado, cando salimos. Entonces, claro, non é só o que tú diseñas dunha maneira intencional como futura mestra de educación infantil, e que seguro que te preocupas e buscas proxectos para desenvolver. E iso se fai moi ben, eu creo. Pero para seguir avanzando, iso que xa está, e hai cantidade de recursos, cantidade de fundacións, asociacións que diseñan recursos maravillosos para traballalo. Eu creo que está máis nesa vontade colectiva de realmente de normalizalo na túa vida, máis que na proposta concreta en educación infantil, que creo sinceramente que se fai en xeral e se fai moi ben. Porque así o alumnado, nos exemplos que se poñen, a investigación nos di que se producen sexismos importantes, por exemplo, na riña, cando se lle riña a alguén, cando se lle chama a atención a alguén, na linguaxe a hora de poñer os cartéis na porta, na relación que se ve entre o profesorado, na estrutura directiva dos centros, en quen é a dirección, quen fai de xefatura de estudios, quen dá matemáticas, educación física ou historia. Me explico? Que eu creo que, ademais dos proxectos específicos que os hai en educación infantil, é que o profesorado realmente teña formación en coeducación tamén teórica, para que lle sirva para vivir desa maneira, porque ao final é un modo de vida, de tal maneira que o alumnado aprende, ademais, por suposto, de con eses proxectos en concreto, todo o seu arredor realmente podría ser coeducativo. Non só o proxecto que a mestra de educación infantil desenvolveu tamén en esa hora, senón en todo ese contexto do sistema educativo, para que pouco a pouco podamos facelo extensible ao resto. Claro, os estereotipos de xénero, eu sempre digo
que actúan como virus informático, non? É dicir, se expanden, non? Tú o metes e se expanden automáticamente. Son automatismos da conducta, non? Algún estereotipo cando convoca o asentimento, non? Logo, realmente, claro, digo do virus informático porque así entendemos o difícil que cambiálo, non? Resetealo todo, non? Cando tes un virus no ordenador, telo que resetear todo, non? E logo, respecto á exaltación da maternidade, pode ser que desde o feminismo se aborde... Claro, eu cando dixen exaltación da maternidade non digo que as mulleres non seña moi lexítimo desexar nun momento dado convertirse en nais, non? É un desexo de algunhas mulleres, de moitas mulleres, e como tal, eu creo que o feminismo aí que lóxicamente defende a liberdade, non? En ese sentido de decisión, pouco pode decir se unha muller quere ser nai que o sea, non? Eu, cando me refería á exaltación da maternidade, o decía pola presión social, é dicir, por esa presión social que se construe, non especialmente sobre das mozas, non, deste desexo de ser nai, non? É dicir, que en esta idea da coacción con sentimento, que, por suposto, unha muller, a partir de que muller debe de decidir non moitas cousas e, entre outros asuntos, debe, en un momento dado, decide non se quere ser nai ou non. Pero o que eu, de alguna maneira, opuxen como exaltación da maternidade como cuestións que van en contra da igualdade é que cando socialmente se produce estes modelos, que se produce certa presión social, certos discursos sociais que poñen o acento en que as mulleres deben de ser nais por encima de todo. Mesmo se estou traballando, eu vou deixar o traballo, é dicir, que se presenta un arquetipo de muller ligado á maternidade e en contraposición a outros estilos, non? Por exemplo, con respecto á soidade. Non? É dicir, que parece que se tes unha determinada idade e non estás pensando en tal, hai moita máis presión social sobre das mulleres que sobre dos homes, non? Se lles pregunta moito máis, non? Bueno, e cando vas, non? Sobre todo se ten parella. E se non ten parella, se fala moitísimo máis, a investigación así o reflexa, por iso vos decía, en relación a, claro, estás sola, non? É dicir, como se realmente necesitara unha compañía, máis alá de que te apetezca ou non ter compañía, pero non en negativo, é dicir, que realmente ensanchar as posibilidades de decidir que tipo de vida queres levar, non? Que socialmente non nos encorseten, que non nos digan o que nos convén ou nos deixen de convir, pero, por suposto, que cada muller debe de poder decidir se quere ser nai ou non, pois só faltaría, como casi todo, que é froito da liberdade individual, non? E aí o feminismo, vamos, o que quere ensanchar, non? O que se busca é ensanchar a posibilidade de liberdade, de que tú podes realmente tomar decisións sin que por eso o social lles vai a facer máis ilusión ou menos, non? Lles vai a gustar máis ou menos, é a túa decisión. Logo, en este sentido, o social amplio, non? A familia, non? Eu teño unha filla que acaba de casar, non? A familia, non? Pois non ten, digamos, esa presión de vas casar ou non vas casar, é dicir, me dá igual. Que a iso me refería con esta exaltación da maternidade, non? Que hai, eu creo que en este momento está habendo, non? Unha volta a exaltar a maternidade como se fose realmente mellor que outras opcións. E, bueno, é unha opción, como vivir en parella ou non, como ter, non sei, pois unha parella dunha determinada orientación sexual ou non, pero que se trata de que o social non decida polas persoas, non? O que é mellor ou deixe de ser mellor. Sí. Sí. Pois entonces, se vos parece, paramos de falar e seguimos. Moitísimas grazas. Seguiremos, grazas.